máis úsase este termo, conquistar os espazos masculinos. Sí? É curioso que a loita feminista fixo dúas cousas, dúas conquistas, que son casi antagónicas, que son conquistar os espazos masculinos e ao mesmo tempo conseguir os espazos non mixtos. Conseguir que o mundo estivese preparado para que nós conquistemos os espazos masculinos preservando a nosa intimidade e os nosos espazos propios. Por iso, a loita feminista, as conquistas feministas, son espectaculares, vale? Porque cada unha ten que acadar as dúas cousas. Pertencer a ese mundo que tradicionalmente era masculino e dentro dese mundo poder conservar, sí, a túa intimidade e a túa seguridade. Eu non hai moitos anos traballei nunha nave onde había un único vestiario. Un único vestiario. Pois porque era un mundo masculino e había un vestiario. Ainda hoxe, nesa nave, que se puido facer pois nos anos 80, non hai un vestiario feminino. A conquista dos espazos masculinos, en moitos casos non acadou aínda esa outra conquista